Ás portas da Casa Consistorial, o presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, foi recibido polo alcalde Luís Soujo e demais membros do equipo de goberno, así como polos portavoces municipais do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Xunto a eles, e xa no despacho do rexedor, mantivo un pequeno encontro, no que tamén participou a deputada de Emprego, Industria e Medio Ambiente, Rosa Ana García. Durante a visita, o presidente provincial destacou o papel da institución que preside como axente dinamizador de toda a socioeconomía local, en todos os eidos, principalmente nas infraestructuras, aínda que tamén na cultura, na creación de emprego ou na asistencia xeral. Así destacou os máis de 16 millóns de euros investidos pola Deputación no municipio na última década, dos que 9,2 millóns corresponden a investimentos do Plan Único. Dentro do que son as visitas institucionais que a Deputación da Coruña como axente dinamizador económico no ámbito cultural, no ámbito social, no territorio, en toda a provincia, pois temos que facer, non? O Concello de Portodosón é un concello de referencia no Barbanza, é un concello que ten unha estreita relación coa Deputación da Coruña dende hai décadas e, lóxicamente, forma parte do noso obxectivo inversor, non? Levamos, dende que puxemos en marcha o Plan Único, pois investidos neste concello alrededor de 16 millóns de euros, que é unha cantidade relevante pois, para prácticamente todos os eidos que teñen que ver coa socioeconomía local, non? Dende as infraestructuras ata a cultura, pasando pola creación de emprego e a asistencia en xeral, non? A través dun instrumento como é o Plan Único, que este ano bate récord de inversión, superamos os 120 millóns de euros e probablemente aínda haxa alguna sorpresa no que queda de exercicio, non? Para os concellos da provincia. Un aspecto o inversor que agradeceu o alcalde Luís Soujo. Segundo el, grazas ao apoio do organismo provincial, lévanse a cabo a maioría das actuacións nun concello. Porque creo que é unha maneira de facer as cousas de vir ao territorio e tamén que seamos capaces de transmitirche pois as necesidades que temos os concellos que gracias á Diputación e a man que nos bota económica para levar a cabo moitos proxectos, porque todas as competencias que temos nos concellos pequenos como é Portodosón, se non é pola Diputación non seríamos capaces de chegar alá a todo aquilo que os propios veciños de Portodosón nos demandan. Así que bienvenido e vamos a continuar ca visita e, bueno, pues que non sea a última. Precisamente unha das paradas realizadas durante a visita foi o campo de fútbol Emilio García, onde se levou a cabo recentemente co apoio do organismo provincial a renovación do céspede artificial, cun investimento de 191.000 euros. O cambio do céspede artificial, que se estaba moi deteriorado, fomos alargando a vida, e, bueno, xa non resistía máis. A Diputación e o Concello foron os que nos axudan, porque senón isto sería inviable. Agora faltan outras cousiñas, pero estamos neso. É moita inversión de Dios. Xa ves que casi todos os equipos de toda a comarca estánse volvendo de erva artificial, porque os que tiñan erva natural non han mantido. Non podes ter 2 ou 3 personas todo o ano para cuidar un céspede artificial para xogar un partido cada 15 días. Pois nós temos 12 de masculino e a escola de fútbol Son Noia, son 8 equipos máis de todo de nenas. Veñen entrenar aquí uns días, outros días entrenan en Noia, un día xogan aquí as maiores, outro día xogan as cadetes, depende tamén dos campos porque non hai moitos máis. Pois un campo máis que se executa con fondos da Deputación, pois, como decimos, simplemente facilitarlle a vida un pouco máis aos equipos que promove o fútbol base, que fan todo o esforzo económico, personal e familiar incluso, para que os chavales e chavalas teñan a oportunidade de disfrutar do deporte que máis les gusta, non? Por tanto, sin a base, sin o campo de fútbol en condicións dignas, é prácticamente imposible leválo a cabo a día de hoxe, non? Por os requerimentos que existen. Por iso, pois, para nós é un orgullo poder ir facilitando de alguma maneira a renovación dos campos que no seu día xa se implantaron cando a Deputación aprobara aquel plan de campos de erva municipal, non? É imprescindible, a verdade é que é unha inversión enorme, por iso é tan costosa e difícil de acometer, sen axuda de administracións como poda ser a Xunta ou a Diputación, non? É un tema que nos preocupa e que estamos de alguma maneira intentando
axudar a resolver aos concellos e aos clubes. Xa tiñemos un campo que xa o césped estaba moi queimado, a verdade que cada vez que nos acercábamos aquí nos protestaban porque o césped xa estaba, incluso se caías, se lías todo rascado, e xa víamos que era moi necesario. Por eso, en este pos do 23 decidimos incluir o que é o césped artificial do campo de fútbol do Preguntoiro, e tamén, como ben decía o presidente, sin a axuda da Diputación sería inviable, e tamén sin a Xunta, porque este ano tamén cambiamos toda a luminaria, porque había aquí uns focos que o consumo era bestial, e bueno, con estes cambios de focos de sodio a LED, pois vamos a ter un aforro, e tamén o que dicía José Francisco, ahora temos a luminaria, temos o césped, e bueno, tamén queremos arreglar un poquinho as gradas, e bueno, pois eles tamén comentaban que agora hai moitos nenos, e temos que ter as condicións mellor posibles para que eles podan xogar e pasalo ben aquí, e que potenciar o deporte, especialmente o deporte base. Durante a visita, González Formoso fixo referencia tamén a que o POS deste ano alcanzou un investimento récord de 116 millóns de euros para os 93 concellos da provincia, dos que por todo son recibirán máis de 1,5 millón. Unha cifra que, segundo el, podería incrementarse no outono, coas novas achegas adicionais, superando os 120 millóns de euros en total.